Esta é unha estampa pouco habitual do Salnés, pero que co tempo podería ser máis común. Na Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, situada en Ribadumia, están a investigar a viabilidade destes viñedos empalizados, un sistema semellante aos das espaldeiras tradicionais, pero con diferenzas importantes. Diseñouse un sistema en empalizada no que poñemos unha estructura con unhas crucetas, uns brazos, na parte superior con 5 aramios, e logo subimos a cepa a unha altura de un 10 de alto para tamén evitar máis os problemas que teñen que ver cos fungos, etc. E onde vamos a ter unha boa ergonomía de traballo tamén. Vamos a realizar as labores de poda, de vendima, a altura das mans. Este sistema podería presentarse como alternativa ao emparrado clásico do Salnés, co obxectivo de seguir reducindo o impacto da actividade vitivinícola na contorna. Os emparrados van ben aquí no Salnés porque permiten unha boa expresión da variedade, Albariño en concreto, que é a que con maior implantación. Que pasa? Que estes emparrados teñen un problema das derivas dos fitosanitarios, principalmente, non? É dicir, que como se aplican os tratamentos en vertical, pois sempre a deriva dos produtos é maior respecto ás empalizadas e espaldeiras clásicas. Con ese obxectivo estáse a pensar neste método sen que a produción caia e mesmo se poida chegar a incrementar a calidade da uva. Xa temos as primeiras ensaios, plantacións, con a densidade de 55.000 xemas hectárea, que non é moito, e xa a producir esos 12 kilos que admite a de Rias Baixas. É dicir, que é un sistema que permite ese equilibrio perfecto de bo rendemento productivo, o máximo que estamos chegando dentro do que é a DEO, e unha boa calidade, porque tamén madura moi ben, froito dese bo tratamento que se lle pode dar á cepa. Este sistema tería outras vantaxes como mellorar a protección da uva fronte aos excesos de insolación, favorecer o equilibrio das varas, minguar a ameaza dos fungos, favorecer unha maior mecanización do solo ou reducir os tempos de vendima. Cuestións que están a analizar na EVEGA dende hai 5 anos, dende que comezaron con este estudo. Por diante quedan aínda outros 3 anos ata tirar as conclusións definitivas. Fai falta cando menos 3 anos consecutivos de toma de datos para que fortaleza o propio resultado, e entón a partir do ano que ven sí que xa tomaremos eses datos, igual que tamén incluso non só da calidade e a colleita que se produce, sino tamén incluso podamos a madeira de poda para ver cal é o índice rabaz. Na subzona do Salnés hai xa distintas parcelas que se están a inspirar neste sistema e onde os técnicos da EVEGA xa recollen datos que confirman que se está logrando o rendemento máximo e unha calidade de uva ideal.